pensando que as novas tecnoloxías a veces supoñen un avance que está ben, a veces generan dificultades que temos que buscar como correxir. E, por exemplo, para os profesionales, para a xente que traballa no medio rural, sean agricultores, ganaderos, emprendedores, todo isto da sede electrónica, como que, Porque entre que tes que ir a solicitar o certificado digital, se eres unha sociedade xa tes que ter o das dúas persoas, se eres unha asociación o da presidenta e o da secretaria, que tes que firmar digitalmente todos os documentos con un ordenador que está con la obsolescencia programada, que te tes que conectar con unha rede destas que va a pedales, con unha plataforma digital de la Xunta que el último día, a hora de que todo Dios quere meter as subvencións, está petada. Entonces, quere dicir, todas estas cousas que viñan a solucionarche a vida, pois a veces te crean un cacao de la leche e te metes unhos apuros que pa qué, pero bueno, tamén somos optimistas e pensamos que isto ten que avanzar, e sí que é certo que, recollendo o que dice Susana, estamos moi preocupados, por exemplo, con todo o que ten que ver cos servicios bancarios, porque xa temos 80 e pico concellos en Galicia que non teñen ninguna sola sucursal, e para a xente maior isto vai a ser un hándicap importante na súa vida cotidiana, e é importante traballar en resolver esa dificultade. Por outro lado, non sei se a banca electrónica nos lo resuelve todo, pero polo menos que haya un plan B.